Imos neste vídeo dar a definición do que é unha variable aleatoria e dos conceptos asociados a ela. Partimos dos conceptos básicos do cálculo de probabilidade, definido no tema de cálculo de probabilidade. E seguimos dentro desa área da estadística. A variable aleatoria sería o seguinte paso. Con que comenzamos hasta ahora? Pois comenzamos que o cálculo de probabilidade é a construcción do modelo aleatorio que estudia a aleatoriedade. Este estudio significa que queremos coñecer o comportamento dun fenómeno aleatorio que se denomina experimento aleatorio, do cal sabemos todos os resultados posibles, pero non somos capaces de predicilos. O conxunto de todos eses resultados denomínase espazo amostral. E dentro dese espazo amostral imos estudiar subconxuntos de varios resultados que denominamos suceso. Neles imos estudiar ou medir a seguridade ou certeza de que ocurran mediante unha función que se denomina probabilidade. Estes son os elementos básicos que definimos para comenzar co cálculo de probabilidade. Ben, o seguinte paso é transformar todo o que definimos dentro do inicio do cálculo de probabilidade en valores numéricos. Porque, por exemplo, cando falábamos do exemplo dos dados, realmente cando lanzamos un dado o que aparece é unha cara con puntos. Iso habitualmente sucede con moitos dos fenómenos que podemos estudiar, pero para estudiarlos ben o que necesitamos é que sean numéricos, xa que estamos nunha disciplina matemática. Entón, a idea é usar unha función que transforme eses elementos do espacio amostral en números para poder manexaros mellor. Esa función denomínase variable aleatoria. No exemplo do dado, todo o mundo cando lanza un dado non ve unha cara con 2 puntos, di que saleu o número 2. Eso, de forma intuitiva, é unha variable aleatoria. Asociar a sucesos non numéricos un valor real que despois podamos manexar e traballar con el matemáticamente. Entón, esta sería a idea da variable aleatoria, unha función que colle sucesos elementais e asinalles un valor co que podemos traballar. No exemplo do dado, a variable aleatoria asocialle un valor que é o número de puntos que aparecen na cara. É algo que se fai de forma intuitiva no mundo real. En matemáticas describímoslo mediante unha función. De todas formas, para un conxunto para un espacio amostral non existe unha única variable aleatoria, poden existir varias. Matemáticamente é indiferente. Na práctica, o que nos interesa é que esa variable aleatoria sea unha descripción da realidade. Ese é o seu obxectivo. Unha variable aleatoria será unha función que nos describe matemáticamente unha situación na que existe aleatoriedade. Entón, coñecendo as características desa variable aleatoria, coñecemos as características desa situación aleatoria. E cales son as características dunha variable aleatoria que debamos coñecer? Empecemos cos primeiros conceptos. Básicamente, igual que en estadística descriptiva, para coñecer os datos necesitamos coñecer os valores que tomaba e as súas frecuencias, o equivalente en unha variable aleatoria vai ser coñecer os valores que pode tomar e as súas probabilidades. Entón, que conceptos van ser os que nos digan as probabilidades e os valores que pode tomar unha variable aleatoria? Pois o concepto usado dependerá de se o tipo de datos que salen da variable aleatoria son discretos ou se son continuos. Se son discretos, a función que nos describe as probabilidades que toma a variable aleatoria denomínase función de contía. É equivalente a unha función de probabilidade. Simplemente cada punto
do espacio real, a función de cuantía dinos que probabilidade pode tomar. Por exemplo, nesta gráfica, isto é a representación dunha función de cuantía en un diagrama de barras. Entonces, dinos que unha variable aleatoria, a probabilidade de que tome valor 1 é aproximadamente 0,27. A probabilidade de que tome valor 2 é aproximadamente 0,4, etc, etc. Iso é o que nos di unha función de cuantía. Se a variable non é discreta, é continua, entón a cousa cambia, porque nunha variable continua os puntos non teñen probabilidade, non se lle pode asociar ninguna probabilidade. Unha das propiedades das variables aleatorias continuas é que a función de densidade, que os puntos teñen sempre probabilidade de 0, e as probabilidades tenes que calcular para intervalos. E iso fai unha función distinta da función de probabilidade ou de cuantía. Vai ser a función de densidade. Unha función de densidade nos podemos averiguar usándoa a probabilidade de que exista entre dous puntos, ou a probabilidade de que a variable sea menor que un punto determinado. Por exemplo, neste caso, a probabilidade de que a variable tome valores entre 1 e 2 vai ser a área marcada pola función de densidade e o eixe X. Esta zona danos a probabilidade de que a variable tome valores entre 1 e 2. Igual que esta zona que está entre a función de densidade e o eixe X danos a probabilidade de que a variable sea menor ou igual que 0,5. Entonces, estos son os dos primeiros conceptos asociados a variable aleatoria: función de cuantía e función de densidade. Permítenos averiguar as probabilidades das variables aleatorias asociadas. No caso de discreta, a función de cuantía, e no caso de continua, a función de densidade. Outro concepto que tamén se usa nas variables aleatorias para calcular probabilidades son as funcións de distribución. Unha función de distribución é unha probabilidade acumulada. Pensade que é equivalente á frecuencia relativa acumulada da estadística descriptiva. A función de distribución é a probabilidade que ten a variable aleatoria de tomar valor por debaixo dun punto determinado. Isto é o que representa a función de distribución nunha variable aleatoria discreta. Cal é a probabilidade, por exemplo, que se representa nesta gráfica? A probabilidade de que a variable aleatoria sea menor que 3. Ben, pois o valor da función de distribución é este. Esta altura é a probabilidade de que a variable aleatoria sea menor ou igual que 3. É o valor da función de distribución en 3. O mismo aquí, pero neste caso é para unha variable aleatoria continua. Cal sería a probabilidade de que a variable aleatoria fose menor ou igual que 4? Pois simplemente mirar a altura e o valor que teña a función de distribución, que é esta altura, é probabilidade de que a variable sea menor ou igual que 4. Ese é o concepto de función de distribución. Como se relaciona este concepto cos outros dous que acabamos de escribir? No caso discreto, como se relaciona a función de distribución ca función de cuantía? A función de cuantía é probabilidade dun punto, e a función de distribución probabilidade hasta un punto, de todos os puntos que hai por debaixo do X que temos. Entón, a función de distribución vai ser suma de todos os valores da función de cuantía hasta chegar ao punto X. O valor da función de distribución en X vai ser suma de todas as probabilidades dos puntos que están por debaixo de X, o sea, suma dos valores da función de cuantía de todos os puntos que están por debaixo de X. Esa é a forma, vai ser ademais a forma de calcular a función de distribución a partir dos valores da función de cuantía. Para un punto determinado, pois
no caso da variable aleatoria discreta un punto, probabilidade dun punto é o valor da función de cuantía dese punto. Pódese calcular a partir da función de distribución medindo estes saltos. Isto que se escribe f de x menos f de x menos significa o salto que pega a función nun punto. Probabilidade de que a variable sea igual a 3, pois é a altura entre estes dous puntos. Probabilidade de que a variable aleatoria sea igual a 2, función de distribución en 2 menos a función de distribución chegando a 2. É esta propiedade. Isto no caso discreto. No caso continuo, o mesmo concepto, pero a suma continua pasa a ser integrales. A función de distribución nun punto x será integral hasta x desa función de densidade. E ao revés, a función de densidade será a derivada da función de distribución. Isto danos a relación entre a función de cuantía e densidade e a función de distribución. Ben, estes son os conceptos principais que manexamos para medir probabilidades en variables aleatorias. Que propiedades teñen? Que propiedades verifican? Empezamos co caso das variables aleatorias discretas. E, por tanto, ca función de cuantía e ca función de distribución para variables aleatorias discretas. Primeira propiedade. Unha función de cuantía é unha probabilidade. Por tanto, estará sempre entre 0 e 1. Segunda propiedade. Se sumamos todos os valores da función de cuantía, debe dar sempre 1, posto que é a probabilidade máxima. Que relación hai entre a función de distribución e a función de cuantía? Xo comentei antes, a función de distribución, que é a probabilidade de que a variable sea menor ou igual que algo, vai ser a suma de todos os valores da función de cuantía en todos os puntos menores ou iguales que ese algo. De acordo? Ben, entón a función de cuantía úsase para calcular probabilidades. Como se calculan usando a función de cuantía? Se queremos calcular a probabilidade dun punto, é o propio valor da función de cuantía. Se a función de cuantía nun punto vale 0,3, a probabilidade dese punto é 0,3. Outra posibilidade, probabilidade de que a variable sea menor ou igual que algo. Como se pode calcular? Usando a función de distribución. A función de distribución nun punto x é a probabilidade de que a variable sea menor ou igual que ese x. Se queremos usar a función de cuantía, sumamos todas as probabilidades, o sea, todos os valores da función de cuantía hasta chegar a ese punto x. Probabilidade dun intervalo. Calcular a probabilidade de que a variable tome valores dentro dun intervalo. Ollo, con unha condición, que o intervalo sea pechado por arriba e aberto por abaixo. Nese caso podemos usar a función de distribución. Esta probabilidade será o valor da función de distribución, será a diferencia dos valores da función de distribución dos dous extremos. Eso que a función de distribución. Se queremos a función de cuantía, pois será a suma de todas as probabilidades dos puntos que queden dentro deste intervalo. Vamos ahora cas propiedades equivalentes, pero cando a variable aleatoria é continua. Primeiro, a función de cuantía era unha probabilidade, por lo tanto tomaba valores entre 0 e 1. Que pasa ca función de densidade? A función de densidade non é unha probabilidade, por lo tanto non está entre 0 e 1. O que sí cumple é que vai ser sempre maior ou igual que 0. A propiedade equivalente a de que a cuantía este entre 0 e 1 é que a función de densidade é sempre maior ou igual que 0, pero pode ser maior que 1. A segunda propiedade era que a suma de todos os valores da función de cuantía era 1, pois equivalentemente a integral entre menos infinito e infinito da función de densidade tamén é 1.
Como se relaciona a función de distribución coa función de densidade? No caso da función de cuantía era sumando hasta o punto x. O equivalente a función de distribución é a integral hasta o punto x da función de densidade. Ben, agora o cálculo de probabilidades usando a función de densidade. Calcular a función de densidade a probabilidade dun punto usando a función de densidade non é necesario. A función de densidade é de variables aleatorias continuas. E unha das características das variables aleatorias continuas é que a probabilidade é sempre cero. A probabilidade dun punto é sempre cero. Por tanto, xa se sabe teóricamente, non é necesario calcularla. Se queremos calcular a probabilidade de que a variable aleatoria continua tome valores menores ou igual que x, iso función de distribución, ou tamén integral entre menos infinito e x da función de densidade. É o equivalente. Para un intervalo, neste caso non é necesario que sea menor estricto ou menor ou igual. Aquí pode ser menor ou igual, e aquí tamén, posto que como é unha variable continua, os puntos teñen probabilidade de cero, entonces tanto ten poñelos como quitalos. Pois a probabilidade de un intervalo vai ser a diferencia entre da función de distribución nos seus extremos. E usando a función de densidade, a integral entre os dos extremos da función de densidade. Vamos agora para rematar con esta parte coas propiedades da función de distribución. Primeira, é unha probabilidade igual que a función de cuantía. Unha función de distribución é a probabilidade de que unha variable sea menor ou igual que algo. Por tanto, a probabilidade toma valores entre 0 e 1. Ademais, o límite cando x tende a menos infinito de f de x vai ser sempre 0. Por que? Porque, pensadeo así, é a probabilidade de que a variable aleatoria se me menor ou igual que menos infinito. A variable aleatoria non pode tomar valores menores que menos infinito, por lo tanto ten que ter probabilidade de 0. Resumindo, f de menos infinito, límite cando x tende a menos infinito da función de distribución, é sempre 0. E ao revés, límite cando x tende a infinito da función de distribución vai ser sempre 1, porque equivale a probabilidade de que a variable aleatoria sea menor ou igual que infinito. E iso sempre é certo, por tanto ten probabilidade de 1. É equivalente a decir que f no valor no punto infinito vale sempre 1. Outra propiedade, a función de distribución é monótona crecente. Se temos dos valores x1 e x2, x1 menos estrito que x2, entón cúmplese sempre que a probabilidade acumulada hasta x1 sempre será menor ou igual que a probabilidade acumulada hasta x2, o que é o mismo que a función de distribución en x1 será menor ou igual que a función de distribución en x2. Pensade no concepto de función de distribución. A función de distribución defínese como a probabilidade de que a variable aleatoria sea menor ou igual que algo. Entón, ao ser probabilidade acumulada, no punto x2 haberá máis probabilidade acumulada que en x1, posto que é maior. De aí esta propiedade. A función de distribución é monótona crecente. Dados dos puntos, x1 menor que x2, entón a función de distribución en x1 ten que ser menor ou igual que en x2. Para calcular probabilidades para un punto é o salto que a función de distribución pega nese punto. Se a variable é continua, ese salto é de 0. Se é discreta na maioría dos puntos é 0, pero o salto é a diferencia que se produce cando hai probabilidade nun punto. De todas formas, isto debe asimilarse mellor despois vendo algún exercicio.
Probabilidade hasta un punto. Probabilidade de que unha variable aleatoria sea menor ou igual que a 3. Valor da función de distribución no punto 3. E probabilidade dun intervalo deste tipo, diferencia da función de distribución entre os seus extremos.